Despois da xornada de descanso, o CB Chantada volve á competición. Fará o mañá 6:30 no pabillón chantadino contra un dos fortes da Liga, o Marín. Os de Alberto afrontan un partido difícil, ademais teñen varias baixas e precisan a vitoria. Despois de unha derrota dura contra Zamora, non quedou outra que levantarse, a ver se este fin de semana podemos voltar á vitoria. 15 días que non podemos entrenar moito, a verdade, temos varias lesións, apenas estivemos entrenando 6 e 7, entón a ver como vai o partido de mañá. En principio estamos 8, creo. 2 seguro que non son e están 2 entre algo 2, como quen di tamén. Entón vai ser un partido complicado, pero hai que gañar igual. Bueno, como se afronta un partido así, con estas, con tantas baixas, que a necesidade de gañar? Que as máximas ganas posibles é sair a dalo todo, que é a única opción que temos ante un rival moi duro que vai terceiro. Que non vai poñer nada fácil, porque, tamén está loitando polo ascenso. Exacto, ahora mismo estaría en plaza de playoff de ascenso, e polo tanto aquí vai vir a gañar, porque ahora mismo os postos de arriba están moi igualados e se perde sería moi complicado. Ainda que para a nosa vitória tamén é moi importante, para podernos afianzar na mitad da táboa. Hai que contar, como sempre, tamén co apoio da afición. Sí, eso sempre, eso en Chantada, gracias a Deus, sempre se pode agradecer e esperemos que mañá sexa de novo. Pese a todos os atrancos, os xogadores do CB creen nas súas posibilidades e non dan nada por perdido. A cousa está bastante fastidiada, pero non queda outra que sair a por todas e intentar gañar, ainda que sexa difícil, un rival duro. Na Copa Galicia, de feito, xa gañamos aquí, e eu creo que se pode ganar ben. Hoxe en día, salvo Cambados, os restos dos equipos son perfectamente gañables. O equipo está moi unido e esperan non pasar apuro no tramo final da Liga. Non, para nada. A plantilla hai moi boa relación no equipo, estás entrenando últimamente bastante ben, e eu penso que os resultados van chegar, porque estamos facendo o traballo bastante ben.